A Lamprea remonta de novo con forza o río Ulla. A suba do caudal despois das borrascas fixo que aumentaran as capturas despois dun comezo de ano moi malo, Iria. Si, o exceso de auga doce das borrascas veulle moi mal o marisqueo, pero veulle ben os pescadores de Lamprea, que nos din que despois dun comenzo de ano moi malo, agora co aumento de caudal en ríos como este, como o río Ulla, están notando que están a pescar moitas máis lampreas. E con este aumento nas capturas comezan tamén a baixar os prezos, que estaban en cifras astronómicas debido á escaseza. Este ano apareceu, este ano está salindo algunha lamprea. Si levábamos 4 anos que non había lamprea, pero este ano anímanos, sí. E agora de repente pois apareceu aquí, apareceu no Miño, apareceu en Francia, todos os ríos. Sí, a ver moita abundancia de agua, beneficia ao final para isto. A suba do Ulla subiu tamén o ánimo dos baleiros. Despois dun comezo de ano desastroso, parados polas fortes correntes e os temporais, as lampreas volven caer nas nasas. Pois estas semanas empezou a entrar algún peixe bo. A comparar con os 3 anos que levábamos malos, estáse presentando a campaña ben agora. Empezamos agora a segunda quincena de febreiro pescando ben, pero tamén rompendo moito aparello, que leva moitísima forza de agua ao río. O exceso de auga doce das borrascas que tanto marisco matou na ría serviu de guía para que as lampreas remontaran o río. A lamprea está no mar, esperando a fecha para subir, e cando chega a agua dulce moito ao mar, detecta moito mellor a entrada dos ríos. Topan antes os ríos e remontan antes e entran máis peixe. O peixe que se está collendo é peixe bo. Peixe lamprea de 1,5 kg, lamprea grande. E agora que hai máis oferta, comezan a baixar os prezos. Estamos falando de 80 euros máis ou menos a grande, 50 a mediana. Iso é como estou vendendo, non sei os compañeros a como venden, pero estuveron ao principio a 100, 120 e así. O 90% vai para restaurante, o que era grande, casi todo vai para restaurante. Un manxar que non entra polo ollo, pero sí por un sabor único que aquí animan a probar, aproveitando que a temporada non remata ata o mes de abril. Que a xente se anima a comela polo menos que hai lamprea boa.